Moi boas e moi benvidos a Orixe e Calidade, o programa que será o último deste 2017. Chega cargado de contidos un xoves máis, pero antes temos que ir coa cabeceira, non marchen. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Se queres que os ratos non volvan, dálle o mellor cebo. Cebo premium. É tan saboroso que non se cansan de comer. É moi superior ao resto de raticidas do mercado. Nova gama, máis eficaz e máis segura de Laboratorios Total, expertos en bioseguridade. Cebo premium. E non volve. Distribuído por Soaga. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. Pechamos un ano cheo de éxitos e premios para o viño Mar de Frades. E por iso queremos agradecer aos nosos colaboradores e aos nosos viticultores que ano tras ano cultivan a millor uva albariño. Bo Nadal e próspero 2018. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Estación Experimental de Viticultura e Enoloxía de Leiro, en Ribadumia, mestura nos seus labores a formación coa investigación. Neste sector e traballa do lado de adegueiros, viticultores e técnicos para conseguir os mellores resultados. Dende as súas instalacións en Leiro, en Ribadumia, a Estación Experimental de Viticultura e Enoloxía leva 20 anos asesorando o sector da viticultura e traballando para conseguir mellora e innovación. En primeiro lugar, decir que dependemos da Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia, que ten a sede en Leiro, Ourense, e a súa vez a estación está dentro do Instituto Galego de Calidade Alimentaria, do INGACAL. Durante todo este tempo, o traballo do centro se centrou en tres grandes líneas, non? Entón, esas líneas de traballo son, por un lado, o asesoramento ao sector vitivinícola, asesoramento tanto dende o punto de vista de viticultura como dende o punto de vista de enoloxía, co cual os viticultores, adegueiros, técnicos que estén interesados en determinadas cuestións ou teñan dudas, pois se poden acercar ao noso centro e nos lle prestamos ese servicio. A formación é outra destas grandes liñas de traballo da estación. Cursos dirixidos ao sector e colaboracións con centros educativos son algunhas das iniciativas que poñen en marcha. Ao largo destes 20 anos se levan desenvolto cursos de formación ao sector. Cursos nos que tamén se tratan tanto a elaboración de viños e derivados como se dá formación a xente en aspectos de viticultura, tanto para operadores de produción integrada, en técnicas de cultivo, en agrotecnoloxía. Hai un convenio ca Consellería de Educación
polo cal os alumnos do ciclo de elaboración de viños do Instituto de Cambados, do IES Ramón Cabanillas, veñen desde o principio da vendima hasta que remata o curso escolar, o curso académico, a formarse e a facer prácticas aquí neste centro. Tamén recibimos a becarios e a persoas que teñen bolsas de formación e se imparte a formación ou as prácticas que requiren durante o tempo que estén aquí con nós. Tanto o asesoramento como a formación van da man con outro piar que guía o labor da Estación Experimental de Viticultura e Enoloxía, a experimentación e a investigación. Ben sexa con proxectos dirixidos por eles, ben mediante colaboracións, o centro desenvolve unha intensa actividade con resultados moi positivos para o sector. Un exemplo destes traballos son os estudos das seleccións clonais. En cuanto a eses proxectos, me gustaría destacar da parte máis de estudio das seleccións clonais que se levaron a cabo no centro. Se levou a cabo a selección clonal do cultivar albariño, se levou a cabo a do caíño tinto e a do espadeiro. Despois desta fase de selección clonal, en cuanto ao cultivar albariño, chegan a certificación 10 clons, en caíño tinto van a chegar 4 clons e en espadeiro 2. Neste momento estamos na fase de establecemento do campo de pesnais. A partir dese momento que se teña o campo de pesnais, ese material vegetal se pasa aos viveiros que teñen a capacidade de producir planta certificada e a responsabilidade poñerán no sector planta certificada deses 3 cultivares. Este tipo de estudos son posibles grazas ás instalacións do centro que está totalmente equipado para completar o proceso de produción de viño, dende o campo cunha parcela de 1,5 hectáreas ata a adega, co posterior embotellado na estación pode pecharse o ciclo. Na finca experimental temos implantadas 30 variedades, das cales 17 son variedades autóctonas. Desas 17 temos 10 que se corresponden con variedades tintas e 7 con variedades blancas. E abarcamos un campo grande do total de varias autóctonas gallegas e ca particularidade de estar establecidas na mesma finca experimental temos as condicións de suelo, de clima e o manexo son exactamente iguales, co cual a hora da elaboración as comparativas teñen peso e son fiables porque as condicións van a ser exactamente para as mesmas. A día de hoxe, desta superficie de viña dunha parcela está dedicada a traballar a prol da produción ecolóxica e da xestión integral de pragas. Temos campos de experimentación, de produción ecolóxica, validación da xestión integrada de pragas, donde estamos contrastando a metodoloxía en definitiva para reducir o número de tratamentos fitosanitarios no viñedo. É dicir, que ao final o que estamos procurando é sempre obter unha colleita san, libre de residuos e con menor impacto medioambiental. É dicir, hoxe a normativa do uso sostible de fitosanitarios nos marca ese camiño e tamén, desde o punto de vista de calidade de produto, pois tamén como temos ese produto, sin dúbida, todo canto avancemos nese campo vai ser moi positivo para o sector. Mentres a produción ecolóxica ainda dá pasos tímidos, os esforzos céntranse en ir reducindo o uso de produtos no viñedo. Ata hai poucos anos o viticultor podía realizar as aplicacións fitosanitarias que considerara oportunas. Agora a decisión de tratar debe vir xustificada por unha necesidade real. Fai poucos anos, un viticultor podía aplicar calquer produto en calquer momento que estimase, porque con tal de cumplir o que é o etiquetado do produto, a dosis, o prazo de seguridade, cumpría a legislación. Hoxe, a xestión integrada de plagas, incluso a propia decisión de tratar, debe de estar xustificada, é dicir, que non se pode tratar por simple calendario ou por simple, eso incluso está na Lei de Sanidade Vegetal, pois está penalizado, é dicir, que hoxe hai que realizar a loita oportuna. Entón é moi importante implementar medidas non só produtos químicos, sino medios biolóxicos, biotecnolóxicos, de selección vegetal, é dicir, manexo cultural, e todo isto ten que redundar nun menor uso de fitosanitarios, tanto para mellorar a calidad do produto final, o mellor respecto medioambiental, como incluso tamén a reducción de custos, por suposto. O avance neste camiño cada vez maior grazas en gran medida a un sector que se profesionaliza ano a ano. Cada vez máis o viticultor é máis profesional,
sabe das exixencias tanto incluso das propias adegas que exixen cada vez produtos de maior calidad en esta visión global, non? E tamén finalmente o consumidor, a legislación, é dicir, este é o camiño que, digamos, que a Unión Europea nos marca, tanto dentro do punto de vista legal, é dicir, dentro do punto de vista de exixencia administrativa, como das propias empresas que transforman a uva, como o propio consumidor. Hai que entender ao viticultor, porque todo o traballo dun ano se pode perder en un día, non xa, digamos, unha semana, sino incluso en un día. Entón hai que entender esa sensibilidade, non? A dar algún tratamento de máis, pero é certo, nós temos, cando realizamos ensaios, deixamos parcelas testigos sin tratar, e é sorprendente ao final do ano ver que realmente cada ano serían necesarios 3-5 tratamentos para o control de milio. Entón, en eso estamos, non digo que hoxe este validado un sistema científico que se poida, digamos, certificar que se pode facer así cada ano, pero sí, nos estudios que estamos realizando, sí estamos vendo indicios para poder, en un momento determinado, dar unha técnica, dar unha técnica de reducción de tratamentos onde sabemos perfectamente o momento, os ciclos infecciosos de milio que realmente producen o dano. Ademais deste traballo no seu campo, a estación tamén colabora para facilitar esta xestión de pragas e enfermidades aos viticultores. Dende Leiro colaboran co Servizo de Sanidade Vexetal na plataforma de avisos fitosanitarios de pragas e enfermidades que afectan ao viñedo a través da plataforma web de Meteo Galicia. En este alexamento web de Meteo Galicia, Sanidade Vexetal informa semanalmente das diferentes pragas e enfermedades que afectan os cultivos galegos. E nesto, claro, o viñedo é un cultivo moi importante e ten unha sección específica na que se informa. Tamén outras incidencias, como poden ser, sobre todo, as enfermedades de cuarentena. Aí tamén hai un apartado importante de información. E, bueno, é un punto máis, hai outros de ámbito privado, como nas cooperativas, a Diputación, Coareiro, etc. Entón, é unha visión aquí global de Galicia, na que, en este caso, nós estamos colaborando co Servizo de Sanidade Vexetal. Selección clonal, xestión integral de pragas, formación, viticultura ecolóxica son algunhas das liñas de traballo desta estación de viticultura e enoloxía. A semana que ven en Orixe e Calidade seguiremos coñecendo outros estudos que está a desenvolver o seu equipo de expertos. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A adega Santiago Roma en Ribadumia recupera a pedra para dar maior calidade aos seus viños. O traballo desta adega xunto coa empresa de enxeñería Epetrum e a asesoría enolóxica de Cayetano Otero veñen de dar forma a unha nova barrica que emprega o granito galego para conservar os viños durante o seu proceso de elaboración. Hoxe visitamos as instalacións da adega para coñecer a fondo esta proposta. Volver ás orixes é a idea base da que naceu Ánforum, un proxecto de I+D+I no mundo do viño que ten como escenario a comarca do Salnés. Tras 8 meses de traballo na adega Santiago Roma xa está a funcionar o resultado, a primeira barrica de pedra. A concepción da barrica parte da unión de varias cousas, non? Por unha está a cultura antiga, por exemplo, os romanos que xa utilizaban a pedra, despois os lagares, concretamente en Galicia, para a fabricación do viño, xa se utilizaba a pedra. Posteriormente unímolo con teorías biodinámicas que nos din que a forma oval é óptima para a recirculación do líquido que está no interior de forma natural, vale? Creanse unhas correntes de convección. Entón unimos pedra e teoría biodinámica. Entón todo eso aplicado ao viño, pois temos uns resultados diferentes, ni mellores nin peores, senón diferentes ao resto dos viños elaborados noutro tipo de materiais. O proceso non foi sinxelo, mesturando deseño, estudo e ensaios químicos e enolóxicos. O proxecto ten por detrás moitas horas de traballo, de desarrollo, e un desenvolvemento de moitos coñecementos. A idea parteu para desarrollar un traballo de enxeñería e un traballo de enoloxía.
un traballo de enxeñería por un departamento da empresa Petrum, na cal hai 3 personas, Fernando, Martín e Alex, foron os que fixeron o desarrollo de enxeñería sobre o proxecto, e un apartado enolóxico por o meu director técnico enólogo Cayetano Otero Padín. Sin todo ese equipo que formamos, non sería posible levar adiante todo este proxecto. Isto é un proxecto de I+D+I para desarrollar a nivel enolóxico un viño moi especial, son viños de top dentro dunha bodega. A idea de conseguir un viño elaborado de xeito máis tradicional foi o detonante de todo este proxecto. Coa pedra conséguese un viño máis mineral. Tampouco é un capricho a forma ovoide deste novo depósito que permite que se xeren correntes internas. A barrica de pedra neste caso o que nos vai aportar é mineralidade e aparte unha microoxigenación do viño na parte interna porque mediante a pared buscouse un tipo de pedra con un tamaño de poro adecuado para que eso lle aportara ao viño ese volumen e aporte da manoproteína que ten a lía. A lía son restos das levaduras de fermentación que a uva, despois de fermentar, consíguese que non este no fondo de depósito. Este tipo de depósito, que é de forma oval, axúdanos coa enerxía biodinámica a que haxa esas correntes de convección internas para que mediante esa axitación se consiga ese aporte de volumen en boca e redondez. A elección da pedra tampouco é froito do azar. Os estudos nos que a enoloxía e a enxeñería foron da man concluíron que o granito galego era a mellor opción para facer realidade este ánforum. A selección da pedra foi en base a estudios. Fixemos a primeira e estamos agora con análisis e ensaios a nivel enolóxico. Creemos, polos estudios feitos, que a pedra é adecuada. Non descartamos, evidentemente, a futuro probar outras porosidades de outros granitos. Sempre temos en mente granito galego polas súas características. Escollémolo pola porosidade. É dicir, unha é pola resistencia que ten a hora de fabricala e outra é a porosidade. Como explicaba antes Santiago, é un punto moi importante porque gracias a esa porosidade, como podedes ver, hai unha microoxigenación e iso é fundamental para a crianza sobre lías finas. A barrica piloto que xa ten nas súas instalacións a adega Santiago Roma ten capacidade para 450 litros. En ela descansa a parte da colleita deste ano. Polo de momento, as primeiras probas están a ser satisfactorias. Estas primeiras probas están sendo moi positivas. Realmente, o que me acabas de preguntar é unha boa pregunta, porque o viño adquire un carácter mineral, porque o poro da pedra dalle ese carácter mineral, e máis ese volumen por a microoxigenación que adquire o viño estando turbio, porque isto está pensado para que os viños en crianza sobre lías poidan adquirir esos beneficios. Calquera tipo de depósito en inox, por exemplo, non nos aportaría a microoxigenación, entonces non nos daría ese tipo de viños diferentes. En este caso, tanto a pedra como a madeira tamén podería facer a elaboración diferente. Sin embargo, o aceiro é estanco e non nos aporta ningún tipo de elaboración especial. Non hai por que suprimir ningún tipo do que está feito en canto a madeira, porque cada barrica vai aportar uns matices diferentes. Este proxecto está pensado para que outras adegas, tanto a nivel nacional como a nivel internacional, poidan adquirir este tipo de barricas para facer uns viños máis singulares e máis personales. Nos meses poderemos catar o resultado deste proxecto de I+D+I. Aínda non hai data para a súa saída ao mercado, pero si sabemos que o fará baixo a marca Santiago Roma e que polo de momento promete. Santiago Roma vai a lanzar a primeiros de ano, non temos a data todavía concretada, vai a lanzar a primeiros de ano a primeira añada de 2017 con viño en pedra como marca Santiago Roma. Este ano foi un ano moi favorable, evidentemente, foi un ano seco, que nos dou unha uva moi boa, en bo estado sanitario. A graduación e a modulación fenólica foi espectacular. Con elo, pois, este tipo de viños este ano van a dar un bo aroma, unha boa nariz e unha boa boca. De feito, bueno, está por ver, porque adelantarse ao que realmente todavía non está no mercado, pero nós inicialmente, cos coñecementos que temos, podemos adelantarnos a eses principios.
Sí, esta é unha línea de viño totalmente diferente ao viño tradicional que se está elaborando ou un madeira ou un inox. Vai ser un viño dunhas líneas e características singulares. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle a Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Pechamos un ano cheo de éxitos e premios para o viño Mar de Frades. E por iso queremos agradecer aos nosos colaboradores e aos nosos viticultores que ano tras ano cultivan a mellor uva albariño. Bo Nadal e próspero 2018. E ata aquí chegou o último Orixe e Calidade deste 2017. Moitas grazas, un ano máis, por escollernos para informarse sobre todo o que acontece no sector vitivinícola. Voltamos, como sempre, o vindeiro xoves, pero xa no 2018. Que teñen unha boa entrada no ano. Pergado F é un funxicida indicado para o control do mildio da vide. Proporciona unha protección robusta e consistente das follas e acios e está especialmente indicado para protexer a floración, dende o comezo da esfarma ata o grao de herbella. Pergado F, un produto Singenta. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Aquí tes a eficacia que necesitas. Cepo portacebos, fabricados en plástico resistente a intemperie con chave de seguridade para dificultar o acceso de nenos e animais domésticos. Dentro dos portacebos, os roedores están máis confiados comendo. Nova gama máis eficaz e máis segura de Laboratorios Total, expertos en bioseguridade. Compra o cebo intelixente, elimínaos se ti queres, distribuído por Soaga. Cuando estamos solos, cuando nos juntamos, cuando gana nuestro equipo, cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Pechamos un ano cheo de éxitos e premios para o viño Mar de Frades. E por iso queremos agradecer aos nosos colaboradores e aos nosos viticultores que ano tras ano cultivan a mellor uva albariño. Bo Nadal e próspero 2018.